O Clube Náutico de Portonovo comenzou alá polo ano 92, cando 40 aficionados aos deportes náuticos xuntáronse e viron de fundar este clube náutico para fomentar o turismo e as actividades náuticas aquí en Portonovo. Os nosos valores, ao ser unha entidade sen ánimo de lucro, son o fomento das actividades náuticas, do turismo náutico e por en valor os recursos naturais e turísticos que temos na zona, tanto na parte turística como na parte deportiva. Temos tamén escola de vela, etc. Para un clube como o noso, de Náutico de Portonovo, formar parte do selo Galicia Calidade é moi importante, xa que é un selo feito en Galicia que ten moito prestixio e permítenos, por un lado, o recoñecemento do traballo ben feito, porque é un certificado que non todo o mundo ten, é máis, somos un dos poucos clubes en Galicia que o ten, e permítenos, ademais, ter unha imaxe de cara aos nosos usuarios, clientes, etc., que nos posicionan nun estamento medio alto, xa que, como dicen, é un prestixio telo. Estamos encantados de telo.